Eu gardo no meu armario diversas clases de mares, uns con ondas amarelas, ou sen velas, quen o sabe, ou con illas como estrelas, queres velas? E tamén mares de bronce, onde soan badaladas sempre polas madrugadas. E teño mares de plumas que non coñecen as plumas, mares que son de auga e mel, con barquiños de papel, e mares de tinta verde nos que o sol nel se perde. Eu gardo no meu armario mares cheos de piratas, mares de veludo e seda, que non se atopan nos mapas. Moi boa tarde a todos. Hola. Sí? Vale, moi boa tarde a todos e a todas. Benvidos a este segundo día do ciclo do Parladoiro das Letras. Benvido tamén a Antonio García Teijeiro. Moitas grazas por acompañarnos. Antes de presentaros, xa lle vamos lanzar a primeira pregunta. Que importancia ten o mar na túa obra? Pois o mar na miña vida, significa infancia, significa misterio, significa nostalgia, significa amor á natureza, significa abrazo, significa bicos, significa poesía. Antonio García Teijeiro, un escritor moi coñecido para nós. O ano pasado tivemos o prazer de telo aquí connosco dando pregón o Día das Letras aquí na nosa vila, con Poemar o mar, o libro que temos, un dos libros que temos aquí. Recibeu o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil do Ministerio de Cultura e Educación no ano 2017, entre outros tamén está o Premio Merlín. Aquí temos de todo, Sí, para esta tarde. Xa ves o que sí. É un poeta de extensa trayectoria, creador tanto de composicións poéticas destinadas a un público adulto como a lectores máis novos, un poeta moi musicado. A súa vida é paralela á literatura infantil e juvenil en Galicia, aínda que non é só poeta de literatura infantil, senón que tamén é narrador. A primeira colección de libros en galego leva versos de Antonio García Teijeiro, leva por nome Tartaruga, non? Tartaruga foron, efectivamente, os meus primeiros 3 libros, unha colección moi rompedora, unha colección, ademais, ideada por Carlos Casares, e tive a fortuna de que el fose que me publicase os meus 3 primeiros libros para nenos, 3 libros de poemas, ademais, alá polo ano 1987-88. Moitos dos que están aquí xa lle sona chino esa época, non? Como decía, o poeta máis musicado, incluso interpretou xunto a Paco Ibáñez algúns dos seus poemas. Tamén é un dos poetas, ou o poeta galego máis lido nas escolas, e xustamente ás escolas imos a ir. Temos un primeiro vídeo aquí na nosa pantalla co que intentamos sorprender aos nosos convidados e tamén facer un pouco máis distendida esta tarde. Calquera de vos, se tendes algunha pregunta, aquí hai un sillón libre para todos os que queirades subir a preguntar, vale? Vamos a ver ese primeiro vídeo. Chove nos campos, nas vilas, nas cidades, chove nas rúas, nos tellados, nas veredas, pero tamén nos ollos, e nos corazóns, nos sentimentos, nas emocións, nos gestos, nas palabras. Chove nos campos, nas vilas, nas cidades, chove nas rúas, nos tellados, nas veredas, pero tamén nos ollos e nos corazóns, nos sentimentos, nas emocións, nos xestos, nas palabras.
En definitiva, 1, 2 e 3. Chove nos versos. Este vídeo é do Club de Lectura Acroletofilia do Foxo e temos con nos coa Begoña Porto, que convidamos a que suba aquí a esta sala de estar. Vou a por un micro para que te escoite. Que tal? Boa tarde a todos. Eu traio unha pregunta dende o Club de Lectura Acroletofilia, que é un club de lectura de primaria. Desde ese club sabemos da tua afección pola música, sabemos que te inspiraste escoitando a Paco Ibáñez, a Serrat, a Aute, tamén que algunha vez tes dito que os nenos deben medrar o aspecto físico, lóxicamente, pero tamén psicolóxica e mentalmente. E que isto se pode acercar, todo este crecemento demanda poesía. Entón, bueno, a miña pregunta é que a min resulta un pouco difícil chegar aos nenos coa poesía solo. Prefiren sempre moito máis a narrativa. Entón, bueno, a miña pregunta é como logras ti chegar aos nenos a cantidad de libros que tes escrito xa, chegar tanto ao corazón dos nenos para que lle gusten tanto os teus libros de poesía. Gracias. Bueno, ben, en primeiro lugar, moitas grazas por ese vídeo. Eu creo que o problema da poesía é o medo que os adultos lle teñen a poesía. Non é que se descoñeza, sino que se ten medo. Ou, máis ben, se ten medo porque se descoñece. Eu creo un erro tremendo pensar que non somos quen de achegar a poesía aos nenos e as nenas. É prácticamente imposible afirmar iso. Cando un cree, cando un é capaz de ler poesía, cando un é capaz de entender que esa poesía pode facer dos nenos algo moito máis vivos, moito máis auténticos, é fundamental que nos creamos niso. É importante que leamos poesía, que a leamos e que a interioricemos os adultos, porque a poesía non morde, non traba, a poesía é algo que realmente anima a entrar moi dentro e tamén a coñecer dende fora. Entón, o mestre, a mestra, porque normalmente son desas mestras as que vos implicades no ensino da poesía. O importante é que ti creas na importancia que ten. O importante é que ti leas e que ti entendas que iso lle lo vas digamos que expresar aos teus alumnos, a chegar aos teus alumnos convencida de que é positivo. Entón, eu entendo claramente que cando un mestre ou unha mestra decide ser elemento motivador da súa aula, cando é capaz de deixar un espazo dese tempo á literatura, e en particular a poesía, cando é capaz de transmitir a paixón que un sente por esa poesía, porque se non se sente poesía non vas contaxiar os teus alumnos. Tes que ser consciente ti e convencerte ti, o sea, ti, estou agora, digamos que limitándome a falar de ti, pero falo en xeral. O mestre, a mestra, ten que ser consciente de que vai contaxiar. Contaxiar é un verbo que non gusta moitas veces, porque se contaxian enfermidades, se contaxian malos modos, se contaxian moitas cousas. Ben, pois non é así. Tamén se pode contaxiar o amor pola poesía. Ti, como mestre, ti como mestra, entendo eu, e además estou convencido, de que es a persoa que precisa para achegar esa poesía aos nenos e as nenas. Como? Dun xeito lúdico. Ti colles un libro
Eu lle ese libro e, por exemplo, eu entendo que a poesía debe entrar nas aulas en voz alta, que se debe dicir poesía en voz alta para que esas nubes poéticas vayan caendo en forma de chuvia de palabras e de sentimentos sobre os nenos e as nenas. E entón, ti ves e podes dicirlle no medio da clase, convencida de que realmente es esa persoa que vai ser mediadora para chegar a eles, non ven a noite e miras fixamente os ollos, non quere vir, é preguiceira para sair. Fálalles as nubes, fainas sorrir, contalles contos, gozar sen fin, e paras. Eles van quedar agardando, e ti segues como se fose un misterio que temos que devolver. Reina no ceo, no meu xardín, reina nas rúas, e faise oír. Non ven a noite, non quere vir, non pode o día porse dormir. E se ti és capaz de interiorizar o que estás lendo, que che guste o que estás lendo, é moito máis fácil que despois poidas leválo adiante e podas que prenda neles. Todas as miñas clases comenzaban sempre cun poema en voz alta. Absolutamente todas. Ao principio era eu quen lía eses poemas. Despois, empecé a darme conta que se podía facer algo maravilloso, máxico, que era, como normalmente nos colexios, nos centros, se prescriben libros, tamén prescribir un libro de poesía, que non pasa nada. Entón, lemos ese libro de poesía, gústanos, os nenos que poden van comprándolo, ou se non se buscan fórmulas, entón, en vez de ver ti, despois de ensinalos co teu exemplo, coa túa actitude, despois de ensinalos a recitar, a ler. A mí gustame máis que recitar, que está moi ben, ler, para ver esa relación libro-palabra literaria. Entón, despois de estar convencido ou convencida de todo iso, automáticamente serán eles que comecen lendo unha vez, por orde evidentemente cada día un poema que lles guste dese libro, e sobre todo dese libro polo que vou dicir, porque despois de que o neno ou a nena elixiu ese libro para comezar a túa clase de galego ou a túa clase de lingua española ou calquera, automáticamente lee un neno e despois os seus compañeiros todos xuntos leen ese mesmo poema que leu a persoa que lle tocaba ese día. Auténticamente maxia, convértese a aula nunha orquestra perfectamente afinada. Poesía en voz alta. Eu penso que aí e así é como debe entrar a poesía, non só nas aulas, senón tamén nas casas, pero iso xa son palabras maiores. Como mestra, o meu consello, non me gusta dar consellos, me gusta falar. Porque o que pasa é que eu son apaixonado porque creo no que falo. E porque ao longo de moitos anos denme moitísimo resultado. Entón, escoller un libro que che guste, lelo ti primeiro e interiorizalo, decatarte que iso pode ser importante para os teus alumnos, para o teu alumnado, e despois que entre calpomba literaria, calpomba lírica na clase, na aula, en voz alta. Ti és quen ten que introducir esa palabra literaria, ese poema. E a partir de aí van entrando, facendo os que vayan entrando pouco a pouco. Cando te deas conta, vanche dicir como a min. Eu era xefe de estudos e chegaba ás veces moi enfadado a clase. E cando chegaba moi enfadado, por mellor perder 10 minutos porque había que solventar algún problema, dicía, veña, a ver, o que vos mandei onte, e sempre había unha voz. Estou falando con rapaces, ademais, de segundo da ESO, que din que leen menos, é certo, pero, porque os nenos de 6, 7 anos é unha gozada, E sempre había unha voz que dicía, Antonio, e o poema eran elas, os que demandaban ese poema
co que lían todos os días. Por iso, podo dicir unha cousa. Eu, ao longo do tempo, non sei se fixen lectores de poesía. O que si fixen foi rapaces e rapazas que nunca se avergonzaban de ler poesía, que deixaban de pensar que a poesía era un xénero ridículo, un xénero que non lles interesaba. Eses rapaces, esas rapazas, cando sexan adultos, ao mellor nunca lerán poesía, pero ao mellor os seus fillos sí. Alguén lles poñerá un libro de poesía. En vez de ridiculizalo, sentiránse moi felices de que lean poesía, porque nunca estarán en contra da poesía, porque o espírito poético foron quen de captarlo. Como se nota a vertente docente de García Teijeiro, que xa vos puxo deberes a todos os docentes que estades aquí, non? Estou seguro que moita xente que está aquí... Facía referencia a que a voz non só entraba nas aulas, moitísimas grazas, Begoña, pola túa pregunta, non só entraba polas aulas, tamén entra cada luns no Ensallar de Cobardes, está Isa Durán aquí, con unha colaboradora nosa, co Recuncho da Lingua, de Pilar Bernárdez, que tamén é unha fiestra a través da Radio Municipal para a literatura, para as letras. Hoxe Pilar anda escalando montañas por aí fora e non pode estar connosco, pero ela quería estar de algún xeito. Como o seguinte corte, Curi. Estamos en Radio Estrada e imos a continuar cunha nova edición, novo capítulo do Recuncho da Lingua, o espazo que nos fai compañía dende o 107.7 da frecuencia modulada os luns ás 4:30, dirixido e realizado pola mestra de lingua Pilar Bernárdez. Hola Pilar, moi boa tarde. Hola, vou dicir boa noite, porque estamos xa casi de noite. Pois nada, boa noite a todas e todos, e xan benvidas e benvidos a este Recuncho da Lingua. Un recuncho que sae fora, abre as portas dos estudios de Radio Estrada para recibir o arrecendo da poesía. Poesía para o pobre, poesía necesaria como pan de cada día. Pois sí, hoxe quero compartir este recuncho da lingua, mellor este recuncho da palabra, cun coetáneo e colega. Os dous nos servimos da poesía necesaria. Os dous quixemos que a poesía entrase nas aulas en voz alta. El dende mestre poeta ou poeta mestre, e eu dende mestra que me servía do poeta. Así que, benvida ao recuncho da lingua ou da palabra, Antonio García Teijeiro. E vou delegar este recuncho na mellor voz que podía escoller, Laura, unha nena a que lle gustan as palabras e os bicos. Un bico, por qué? Laura non pode estar hoxe connosco aquí porque ten que estar confinada, pero Laura Bernárdez mandábanos un vídeo porque quería estar de algún xeito connosco. E fai o que dicías ti, lee, non recita. Bueno, que non está mal recitar tampouco, O que pasa que a min o recitado excesivo cánsame, porque creo que a poesía é poesía nun teatro. O teatro é maravilloso e son outro papel fundamental. Eu son un defensor tremendo do teatro na escola. Pero a mí me gusta a lectura pausada, como ese primeiro poema que escoitei ao principio de todo, lido con pausa. Así é como me gusta a min. É que bozarrón do Lueiro. Que se diga a poesía, realmente. Pero Laura tamén fai moi ben, e ímolo a ver. Por qué? Un bico porque sí, un bico porque non, un bico como ao lume, un bico corazón, un bico porque re, un bico porque do, un bico porque la, un bico porque soy, un bico do re mi, un bico acordeón, un bico do si fa, un bico percusión, un bico porque sí, un bico, por que non? Boa noite, Antonio. Grazas polos poemas que nos dedicas ás nenas e nenos, que nos gusta escoitar ao rato falarte a lingua. Teño unha pregunta que me deixaron do recuncho da lingua. Ti dis que a poesía debe chegarnos a nós, as nenas e nenos, en voz alta e sen medo. As nosas bisavós e bisavós eran poetas. Falábanos con arrolos, cantigas, é dicir, con ritmo e rima, en alto e sen medo. Esta nena é o produto do que eu estou dicindo. Esta nena leva moita poesía en riba. Esta nena, estou seguro, que entendeu perfectamente a mensaxe que alguén, un mediador ou mediadora, un mestre, mestra na súa casa, non o sei,
e realmente quería na poesía. Unha nena que lee tan ben, que é capaz de sentirse tan ela mesma entre palabras poéticas, creo que é o mellor exemplo do que eu estou dicindo dende o primeiro momento. Canto lles gusta aos nenos e as nenas a poesía e cantas veces lle la roubamos. Un dos problemas, Pablo, que eu sempre tiven, eu vivín de costas a poesía porque imaginádavos nos anos 60, 61, 62 da dictadura franquista, xa me diredes que podíamos entender, que poetas podíamos ler, que había, que non había prácticamente nada e todo estaba agochado. Ben, pois, eu vivín de costas a poesía ata que descubrín a Paco Ibáñez, a mí non me descubriu a poesía ningún mestre, ningún profesor, ni siquiera na carreira, é dicir, eu vivín de costas a poesía sempre. Ben, pois unha das cousas como mestre, porque eu fui mestre, eu creo que non se perde nunca ser mestre, unha das cousas que a mí me preocupaba era que ao meu alumnado non lle pasase exactamente o mesmo que me pasou a min, descubrir a poesía cando tiñas 18 anos ou 19 anos. Eu sempre quixen que os meus alumnos e alumnas tivesen a poesía como algo central, como algo de agarrarse, como algo de coñecemento, como algo de lúdico, como algo de desfrute, como algo de paixón. E dende o primeiro momento loitei por iso, primeiro cos poemas de Manuel María, cos poemas de Federico García Lorca, porque eu daba as dúas materias, cos poemas de Rafael Alberti, a que tanto admiro e quixen, e logo cos meus. Eu non quería que nunca vivisen de costas a poesía. E cos teus non só, cos teus alumnos, senón cos alumnos de todo Galicia, porque aquí temos, por exemplo, a Bea do IES número 1, que ten moi bons recordos das túas visitas. Paso un pouco? No? Agora digo. Ben, bo día a todos e todas. Hola, Antonio. Que tal? Eu son agora directora do IES número 1 e cando cheguei ao meu centro, pois vin un cadro na biblioteca asinado por ti. O cadro decía así: o IES número 1 da Estrada, con todo o meu agarimo, porque me sinto unido a vos a través da emoción das palabras. Era un obradoiro de lectura e creación poética dentro da aula, eso foi o 1 de xuño de 2010, creo que foi. Eu entrei no instituto un ano despois. Entón, bueno, ese cadro segue ali, presente na biblioteca, como outros recordos que temos de outros escritores. Hoxe veño acompañada pois dun grupiño de alumnas que sí teñen interese pola poesía, que sí lles gusta a literatura, entendo, algunhas, de feito, algunhas rapazas practícana con ilusión e len con certa devoción. E agora a miña pregunta pois é a seguinte: con este tipo de alumnos e alumnas que temos, que ás veces teñen, bueno, son en idades así temperás, non? Teñen 12, 13 anos, é conveniente plantexarlles retos, é dicir, aconsellarlles poetas que xa supoñen un certo nivel de profundidade de pensamento, estou falando, pois eso, pois de recomendarlles a Lorca, a Ferrín, a Lois Pereiro, a Alba Cid, que estivo con nós aquí hai 15 días. É recomendable ou non? Todo depende, bueno, efectivamente estás, bueno, en primeiro lugar encantado, recordarme esa dedicatoria, teño que pensar moi ben as dedicatorias como as fago, porque despois me pasa isto. 10 anos despois, me din, mira, ti escribiches ali, hai que ter cuidado. Menos mal que quedou moi ben a dedicatoria. Pero, efectivamente, sabes, quen estuda, ás veces, a miña poesía un pouco a fondo, sabe que hai imaxes, sabe que hai ritmo, sabe que hai rima, sabe que hai música, é moi musical, pero quen a lea con atención sabe que en todos os meus poemarios sempre hai algún poema que ten dobre lectura ou que ten unha referencia a situacións da vida.
Iso para min é moi importante dentro da poesía, porque pouco a pouco van tomando conciencia, eses vos alumnos sobre todo, de que ti falas, van tomando conciencia de que a poesía é algo máis que son, é algo máis que imaxe, é algo máis que cor, que tamén hai un motivo para ir medrando por dentro, porque a mí me parece moi importante, e a máis afirmo que lendo poesía e outras artes, ahora, porque estamos falando da poesía, podemos falar da música, da pintura, da arquitectura, de calquera das artes que cada día están máis castigadas nesta sociedade que vivimos, que se den conta que tamén hai esa capacidade de facer reflexionar e pensar sobre algo. E isto é así porque, por exemplo, e ten relación co que ti me preguntas, que me parece interesante. Se eu fago un libro que é, en principio, infantil, ou está catalogado como libro infantil, es decir, na Fogueira dos Versos, por exemplo, podemos atopar un poema como este, que el Xosé Luis Méndez Ferrín escribise: "Bótannos contra o mundo e xa non temos covexo. Ai, Dios mío." E entón eu poida, a partir de aí, desa idea que deixa escribir un poema como este para os nenos da idade, todo depende, porque eu fui a colexios con a Fogueira dos Versos de quinto e sexto de primaria hasta xente de primeiro e segundo da ESO. E pode sair un poema como este, e non me digades ata que punto é, entre comillas, infantil. Porque unha cosa é infantil, que é maravillosa, palabra maravillosa, infantil, e outra cousa é infantiloide. Son cousas diferentes. Entón, é moi importante que entendades. E saiu este poema, por exemplo: "Saíron ao mundo espidos sen nada, a terra no inverno xemía mollada, lareiras, baldosas espidas sen nada, labregos fuxindo, os nenos choraban, as mozas da aldea ficaban caladas, sentían carraxe e o vento zoaba. Labregos dispersos, espidos, sen nada, saíron ao mundo de sombras queimadas." Poema infantil, un poema sen máis, para nenos que xa teñen unha certa capacidade para entender. E a partir de aí, pareceme fantástico o que ti vas dicindo. É dicir, que vayan coñecendo os grandes poetas que poden aportarlles moito, achegarlles moito da literatura española, que aproveitala, e galega, por suposto. Entón, é o momento de que pouco a pouco vayan entrando en Lorca, que tamén hai moitos Lorcas, en Rafael Alberti, hai moitos Rafael Alberti, en Juan Ramón Jiménez, e, por suposto, en poetas moito máis resistentes, como Gabriel Celaya, ou como Las de Otero. Vos poetas, non panfletos, vos poetas. E, por suposto, na nosa parte, por suposto, a Rosalía hai que coñecela xa, porque estou farto das camisetas de Rosalía, porque estou farto das máscaras con Rosalía, porque estou farto das chapas, que estou a favor, pero o medo que me dá é que queden aí, que quede nunha imaxe, que sexa unha icona. A Rosalía hai que lela. Eu leo a Rosalía todas as noites, en voz alta, 3 poemas antes de dormir. E de verdad que me vai ben. Rosalía, Celso Emilio Ferreiro, hai que coñecelo. Luis Pimentel, Luis Seoane, e moitísima outra xente, Manuel Antonio, aunque é difícil, bueno, pois todo ten a súa capacidade. Iso é maravilloso. Entenderán que é un universo fantástico. Por iso, eu, dende logo, estou moi en contra da infantilización da literatura, da infantilización da poesía. E por iso, sen esquecer o aspecto lúdico, a min me apetece moito escribir cousas que os fagan pensar. E podemos facer pensar, e podemos facer falar, podemos conseguir que falen os nosos alumnos e alumnas a partir de poemas, e que despois eles recreen. Porque hai unha cousa moi importante, que non sei se me estou pasando, pero quero dicir que hai unha enorme relación entre lectura e escrita. A medida que van entrando na lectura, empezan a dominar determinadas chaves da poesía, é un momento tamén que empecen a escribir pouco a pouco.
é perfecto eso. É dicir, iso é algo maravilloso porque permite un coñecemento de sí mesmo, como un coñecemento ademais do mundo que lle rodea, unha exploración realmente fantástica. Pero eu sempre lles digo aos alumnos, aos nenos e nenas cando vou a un centro, sempre lles digo: que é o primeiro que hai que facer para poder escribir ben? Son rapaces de cuarto, de terceiro, de segundo, coller un papel, coller un lápiz, poñer aí os sentimentos. Eso que facía eu, coller un papel, coller un lápiz, poñer aí os sentimentos, era o que facía eu cando eu estaba canso do que me rodeaba. Cando tiña 15 anos, 16 anos, empezaba a ver que me estaban enganando, que me roubaban a liberdade, que me roubaban o coñecemento de Galicia, que me roubaban a miña linguaxe, a miña lingua, e escribía, pero que escribía? Escribía berros, escribía insatisfaccións, escribía todo menos poesía. Eu quería que escribía poesía, hasta que me decatei que non era así. Por qué? Porque me faltaba o máis importante, que era a lectura da poesía. Entón, boa lectura, boa escrita é a mellor simbiose para conseguir que os alumnos. E sí, gradualmente é importante que vayan abrindo camiños a outros poetas que os van a enriquecer muitísimo. Moi ben, moitas gracias. A ti. Gracias. Vamos a parar a masterclass en docencia. Vamos a falar no Xardín do Poeta, justamente falaba Bea de Lorca neste poemario, neste libro, pois que despois poderá firmar tamén o autor. Eu non vim aquí a asinar libros, Solo veo a falar do seu libro. E de paso, asinar libros, pero queremos coñecer un pouco máis a García Teijeiro, xa que o temos aquí, non? Justamente neste libro, que atopou García Teijeiro no Xardín do Poeta? Falábamos antes de referentes, non? Cando me preguntan en que me baseo eu para escribir, sempre digo que fundamentalmente na vida, e nos pequenos detalles da vida que moitas veces son grandes e pasan desapercibidos ou inadvertidos. Pero tamén na música e tamén nas miñas lecturas. Entón eu cando leo un libro de poesía, nun determinado momento hai un verso que por 1000 razóns me chama a atención. E digo, este verso vai dar lugar a un poema. Podo incluílo ou non. Pode ser simplemente a referencia, podo incluílo dentro, depende. Entón eu sempre tiven unha serie de referentes, concretamente na Fogueira dos Versos, é un diálogo moi amplo con poetas, homes e mulleres galegos e galegas que, bueno, pues escribiron e a mí me deixaron pegada. Luz Pozo Garza, Méndez Ferrín, Xoana Torres, por supuesto Jesús Emilio, Rosalía, etc. Sempre intentei, de algún xeito, dialogar con eles e poñer un verso e que diga debaixo Rosalía de Castro, por ver se aqueles que se achegan a meus poemas tamén se poden achegar aos poemas de Rosalía, aos poemas de Luis Pimentel, de Luis Amado Carballo. É como unha ventá, unha fiestra aberta, para que lean o meu poema, pero ao mesmo tempo digan, pero hai un poeta aquí que eu non coñezo. Chámase Lorenzo Varela, por exemplo, que antes estaba falando sobre o tema. Pois mira, de aquí saí un poema, e agora vou ver quen este Lorenzo Varela. E entón estamos abrindo portas continuamente. Lorca era un deses. A mí Lorca me fascina. Eu síntome auténticamente fascinado pola figura, pola obra e pola vida e pola actitud diante da vida de Lorca. Sempre estaba pendente, sempre había algún verso de Lorca que eu lle dedicaba ou que en nos meus libros. Pero xa chegou un momento que a fascinación foi tan grande que decidín
dialogar a fondo con el, crear un xardín, o xardín de Lorca, o xardín do poeta, onde hai moitas cousas, e dialogar a partir de aí cos seus versos. E así naceu o xardín do poeta, onde eu me atopo moi ben. Por exemplo, os 6 poemas galegos de Lorca. Cando eu descubrín os 6 poemas galegos de Lorca, os 6 poemas galegos de Lorca, fiquei enfeitizado. Sabemos como se produciron, etcétera, etcétera, coas axudas e con distintas... Bueno, ben, pero había unha vontade clara de escribir en galego 6 poemas. E que iso, un poeta como a él decidise facelo no seu momento xa, era unha lección a moitos que foron incapaces de escribir en galego por moitas razóns e non sempre boas. Entón, bueno, chegou o momento de crear este xardín do poeta, de entrar no seu xardín de poeta e con certos símbolos lorquianos crear un libro xa definitivo, e que bárbaro cando Víctor Rivas decidiu poñerme ao seu lado. Non o podía creer. Nunha ilustración, eu con Federico, aí, para min foi un momento preciosísimo. Porque Lorca podía dicir, e dicía, cantan los niños en la noche quieta. E a partir de aí, e que non está aquí para nada, nace este poema. Que teñen nos seus rostros esas rapazas? Bicos de lúa e de azucena. Que cantan pola tarde coas campás? Canción de brisa, cancións serenas. Que deixan nos camiños cando pasean? Palabras limpas, versos de seda. Que buscan polo ceo cando anoitece? Soños de luz, luz das estrelas. Quen lles falou da maxia e dos poetas? O mar e as fontes nas alamedas. Este é un diálogo con algo que Lorca di nun poema, cantan los niños en la noche quieta. É un fogonazo para min e ser capaz despois de establecer e de crear un poema co que chegar ao lectorado. Primeiro ten que chegarme a min, porque eu son moi autoexixente, racho moito, tacho moito, e, bueno, agora acabo de lelo e xa cambiaría cousas deste poema. Nunca estou satisfeito do que escribo, pero realmente eso é o que eu encontrei en Lorca, porque que hai no xardín de Federico? Eu non me atrevo a chamarlle nunca Federico. Me parece que me tomo as confianzas que non merezo. Sempre digo Lorca, García Lorca, García Teijeiro, García Lorca. Non teñen nada que ver para Lorca. Pero no xardín de Federico hai buguinas encantadas que chegaron silenciosas unha fría madrugada. No xardín de Federico hai 3 damas ben xeitosas. A primeira planta versos, a segunda pinta nubes e a terceira non fai nada. No xardín de Federico navegan versos en col das flores. Mar de alumiños, mar de colores. Baila triste esa xitana que perdeu o seu sorriso, mira e ve unha lúa negra no xardín de Federico. Temos outro vídeo de outra persoa que seguro que coñece tamén moi ben o libro, é o corte 5. E a ver que nos conta. A ver. Bo día, Antonio. Oi, Francisco Alonso. Este libro, No xardín do poeta, é unha relevante homenaxe a Federico García Lorca, que é un dos teus poetas de cabeceira. Toda a tua obra, en realidade, está teigada de homenaxes a poetas e a poemas que te gustan. Estamos falando hoxe de Lorca, pero tamén hai outros moitos, como Rafael Alberti, como Celso Miño Ferreiro, ou outros moitos, non? Entón, a miña pregunta vai encaminhada por aí, non? Como é esa elección dos poetas que
que ti, son eles os que te elixen a ti, es ti os que elixes a eles ou a elas, de como é esa elección dos poetas, os que referencias nos teus textos, por un lado, e en segundo lugar tamén, cales son os límites entre a creación propia, entre a palabra túa, a túa liberdade de recrear e, digamos, a palabra da que te apropias para homenaxear, non? Cales son os límites que estableces para, digamos, poder guiarte e facer algo novo, algo propio, ao mesmo tempo homenaxeando os poetas, non? Que o que faz habitualmente. Como establecedes estes límites? Bueno, sinto non poderes escoitar a resposta, pero aí queda a miña pregunta. Unha aperta grande. Bueno, Fran Alonso, para mí é unha persoa moi importante porque a miña antoloxía da miña poesía galega hasta un ano determinado foi el que me fixo, non quixen facela eu porque non teño perspectiva para iso. El foi quen fixo o prólogo, a introducción e escolleu os poemas. Esta, justamente que está aquí, un rato díxolle a lúa. Ben, son preguntas. Apeteceme moito que me fixese esta pregunta para comunicarvos algo, para dicirvos algo que para min é fundamental. Como elixo eu que poemas, que teñen, digo, que poetas? Digo unha cousa, aqueles que me provocan emoción. Porque hai unha cousa moi clara, pode haber poemas maravillosos, moi ben feitos, moi ben construídos, pero que me deixan frío. Son tan escuros que non se ven. Dubido ás veces que os poetas que os escriben así os vexan. Entón, eu teño unha máxima que sempre repito, un mantra. A poesía sen emoción non é poesía, ou ao menos é menos poesía. E esa é a razón pola cal eu escollo poetas. Persoas que coa súa obra, co seu verso e coa súa actitude diante da vida, eu porque non escribe poesía, pero eu nunca escollería un libro un poema de Vargas Llosa, por exemplo. Nunca. A súa actitude non me gusta. Quer dizer, son poetas que de alguna maneira me están transmitindo unha actitud vital, pero por riba da actitude vital tamén da man unha emoción poética que realmente me emociona e me provoca a escribir a partir de aí. Así pois a emoción, digamos que o eixe é fundamental. E a segunda pregunta creo que era onde está o límite entre o que escriben eles e o que escribo eu. É evidente que un pouco te deixas levar polo seu estilo, pero eu sempre lles dixen aos meus alumnos que lesen moito e que escribisen estructuras que eles ven en poetas. Porque esa é a maneira de aprender. É dicir, a poesía non se poden dar clases de poesía. Se poden dar, digamos que, motivacións, empurróns e tal, pero a poesía non é unha materia. A poesía é un sentimento, é un traballo lírico, é outra historia, non? Entón, o máis importante dun poeta, dun narrador, dun periodista, dun xornalista, é conseguir a súa propia voz. Todos estamos influenciados por moitísimos actos, por moitísimas noticias, por moitísimos pensamentos e reflexións. E todo iso axuda a que nos formemos a propia nosa. Entón, aí está o difícil, conseguir que ti leas a Lorca e diga, agora quero que este se pareza a Lorca, pero agora non quero que se pareza a Lorca, quero ser eu realmente. Entón eu sempre intentei ser eu a partir do que me regalaba, do que me agasallaba o poeta que eu elixía. Retomamos emoción e sentimento para ver o seguinte corte, porque despois quero que me comentes o que sentías, a emoción, non? De verte como os teus queridos Beatles nas ventas, pero en Colombia. Para enamorarse, para ir, para morir, son las palabras. Un día el viento, según un poeta gallego,
nos robó las palabras. En gallego, esta exigencia de la vuelta de las palabras dice así: que as tralla de novo, que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras, levou unas o vento a cambio de nada, deixou unhas follas, rumores, borralla, palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, no vento zoaban. Wow, wow, que non estaba, verdad? Saben 15 anos, me parece. Que sentías aí nunha sociedade tan marcada pola violencia, non? E con tanta sensibilidade cara a poesía. Para min, a experiencia, acabo de contar en dous artigos mensuais no Faro de Vigo. Para min, a experiencia de Medellín foi a gran experiencia da poesía. Vistes aí canta xente estaba escoitando poesía en máis de 30 linguas diferentes. En máis de 30 linguas diferentes de Europa, Asia, África, América, e eu en galego. Era o único que estaba recitando en galego. Medellín, cando eu a coñecín, estaba en plena, digamos, loita por sair dese estigma da violencia, da droga, dos cárteles, de Pablo Escobar, etc. Ninguén quería ir a Medellín a este festival, sí que foi moita xente. E o primeiro que che dicían os habitantes de Medellín era: gracias por venir. Eu sentíme emocionado. Como gracias por venir? Gracias por recibirme, por recibirnos como nos estades recibindo. Estaban funcionando os parques biblioteca, estaban nacendo os parques biblioteca, eran unhas bibliotecas maravillosas rodeadas de espacios para que os nenos e as nenas pudesen xogar, as nais estivesen fora, tamén ao aire libre, cos nenos pequenos e tal, e logo se pudese acceder para poder ler, para poder escribir, para poder consultar. Unha auténtica maravilla. En distintos sitios dos barrios máis pobres estaban facendo e fixeron daquela o alcalde Fajardo co seu equipo un traballo brutal. Medellín, la más hermosa, decían eles. Viví unha situación extraordinaria, porque fue por dos motivos. O Festival de Medellín recitei en parques públicos, en rúas, en un zoolóxico. Comprendí o que era el proxecto Gulliver, unha maravilla, a raíz de intentando que os nenos con menos posibilidades económicas e sociais puidesen estudar. Algo verdadeiramente excepcional. Estive con representantes da poesía ecolóxica, estaban preocupados, había grupos de persoas que estaban facendo poesía nos centros, poesía ecolóxica, de amor á natureza, de amor á liberdade, en definitiva, porque para eles a natureza era a liberdade. E despois estiven na Fundación Taller de Letras de Jordi Sierra Fabra, porque Jordi Sierra Fabra quiso darlle á literatura, quiso darlle á sociedade o que a él lle dera a literatura, e construiu unha extraordinaria fundación que funcionaba en Barcelona e en Medellín, e ali estiven dando cursos, encontros, bueno, maravilloso. E como te recibían os alumnos? Aquilo era impresionante. Eu porque era así, pero facíache sentir unha estrela do rock. Eu recordo de subir un sitio a un palco, un escenario, e ali con bandeiras e tal e cual, recitando estes poemas en voz alta, que sentía de Mick Jagger seguro. Ben, o de Medellín foi maravilloso, e recordar eso emocioname porque imaginados todo un auditorio ao aire libre cheo de xente, cada día entraba máis. E ese día, concretamente, que era o día definitivo, o día de fin do festival,
lendo poemas continuamente máis de 4 horas, 4 horas aguantando. Empezou a chover, levaban uns chubasqueiros e seguían, e choveu tanto que ao final subiron moitísimos así, aquí ao escenario, e foi algo de apertas e de bicos, bueno, maravilloso. Eso é o poder da poesía. A poesía de García Teijeiro é emoción, queremos seguir emocionándote, temos unha sorpresa a medio desvelar para ti. Manuele, por favor, achégate para darlle esa sorpresa que temos preparada a García Teijeiro. Moitísimas gracias. Unha maravillosa sorpresa, porque eu, sinceramente... A parte da presencia de Manuele, tamén temos unha sorpresa musical, non? Bueno, antes farei a pregunta, non? Bueno, tiña moitas pensadas para facerche. Non sei se de algún xeito comprimilas todas ou resumilas e despois que ti me respondas a que queiras. Bueno, fascinado desde que nos coñecimos hai uns cantos anos, homenaxeando no Panteón de Rosalía. Exactamente, a nosa Rosalía. A nosa Rosalía. Bueno, impresionado do que acabas de contar, que recitas a Rosalía 3 poemas todas as noites. Sí, sí, ou 3, ou 4, ás veces estou lanzado. E logo bañaste no mar, en pleno marzo, con 5 grados. No, en marzo non, xaneiro, febreiro, en novembro e en decembro. Logo tes, non sei cantos libros, como 80 ou así. Publicados agardando o número 80. Casi nada. E bueno, un home que canta, ademais, que cantou e que canta con Paco Ibáñez. Bueno, é un decir, eu acompañei, no? Cantar, eu tamén cantaba, pero se eso se chama cantar, en fin, ele obligábame, e a Paco non lle nego nada. Unha persona tan apasionada pola poesía, eu identifícome en tantísimas cousas contigo, que digo, ti é raro. Pregunta esta, ti é raro. Son raro? Consideraste raro? Sí, pouco. Afortunadamente, claro. Para poder pregoalo tamén. Raro tamén depende un pouco do concepto de raro, do concepto no que nos movamos. Evidentemente, nesta sociedade que vivimos, sí, porque, por exemplo, eu deixei o balonmán, o que xoguei a categoría máxima do balonmán español en 3 equipos diferentes, deixeino con 28 anos, justamente cando casei, pero ela non tivo a culpa ninguna, o meu que decidín deixalo para seguir adestrando, pero para poder dedicarme a traballar o que me apetecía, que era literatura. E eu, fíxate se son raro, Manuel, que aos meus xogadores, cando adestraba, ou cando xogaba, por exemplo, eu iba a Barcelona, por exemplo, pues, co Academia Octavio, e tiñamos as habitacións de 2, como sempre, entón levaba sempre algún libro, Rosalía, Alberti daquela, Machado e Lorca, eran os que eu pedíalle permiso ao meu compañero, non te importa que apague a luz un pouco máis tarde porque quero ler. Eu levaba, a parte da roupa, libros comigo. E eu, cando era adestrador, además de equipo de Primeira Nacional, que non era ninguna chorrada, aos meus xogadores lles decía, convén ler e tal e cual, e entón lles propuña que lesen algún libro que estaría ben. Un día levei a 3 a ópera en Vigo. Bueno, entón, claro, son raro porque nin é a figura do deportista esa, nin eu creo que haxa en este caso un premio nacional que lle dou importancia a que ten, xusto, pero que ao mesmo tempo xogase a eses niveis de deporte, non? Porque para mí o deporte é importante antes de ser negocio. En canto o deporte se converte en negocio, acabou a importancia formativa. Entón, son raro. Bueno, pois eu queria te invitar a ver se hoxe podemos conseguir. Teño unha débeda pendente contigo de eres un dos máis grandes escritores galegos que temos e que ainda non tiña feito nada sobre a túa poesía, non? E claro, declamas tan ben, expresas tan ben as cousas que eu tampouco me atrevo moito ás veces a cantar. Ás veces teño feito musicalizacións de escritores que xa faleceron, é moito máis fácil.
porque nunca te van a axudar. Non se queixa. Pero cando están ao lado e che dan unha clase así como no teu caso, e entonces eu quería ver se te podía regalar uns versos medio musicados, porque o poema chegoume así un poquinho por WhatsApp, e creo que alguén me trouxe a letra por aí, se pode ser. E quería invitarte ao modo que sei que fixetes con Paco Ibáñez, non me quero igualar tampouco para nada. Aquí non hai comparación. Bueno, sempre Si sei. tes o teu traballo, outro cada aí. E, bueno, eu escollí unha cousiña que logo me enterei, non digo de Paco Ibáñez, porque eu pasaron así varias cousas e dixen logo cando fixen un poquinho digamos a maqueta, non? Que está sen rematar, vamos a estrear hoxe aquí os dous, entre todos. E dixeronme, entonces que vas a facer o de Paco Ibáñez? E digo, non sabía que este o tiñas con Paco Ibáñez. Entón, que será a pregunta real? A outra era un pouco unha brincadeira, unha chiscadela. A pregunta real é que é o que pode ter un poema que nos invita, non? Porque ás veces ti falabas do significado do poema, do significante das palabras, o bonitas que son as palabras. Eu falo non como poeta, senón como músico que teño posto ás veces música a tantos versos e digo, que ben choutan estas palabras de unha para outra, que agarimo dá pronuncialas, ata ás veces sin saber ben o que significan, non? Porque ti estabas falando aí nese vídeo de que falabas, recitabas poesía galega e ás veces non se entende o que dicía. Dicía unha profesora miña daqui maravillosa, era da Estrada, chamase Charo Bellot, e dicía, explicándonos arte, dicía, a vos gustamos esta obra de arte? E claro, poñía un cadro ali que ninguén entendíamos o que era. É que non hai que entender. Vos entendedes toda a música en inglés que escoitades? Non, pero sona ben. Entonces, queríache facer, esa era a miña pregunta, como cantautor, musicalizando textos, poetas, e que nos expliques un pouco como cando compós eses poemas, se realmente estás dicindo que hoxe te bañaches en Samil e facía moito frío, pero ti te sentías puro, e ao mesmo tempo estás escollendo esas palabras que choutan, que bailan, que gusta escoitalas, que son bonitas para plasmalas aí. Bueno, que pregunta tan difícil, a verdade, que este home subiu a facerme unha pregunta de máster de Harvard. Bueno, a ver, eu creo que isto é un proceso que se foi producindo ao longo do tempo. Eu son un melómano brutal. Eu sempre dixen que se me tivese que marchar a unha illa deserta, non podía prescindir da música e da literatura, e en particularmente da poesía. Pero a música, iso é absolutamente tocable. Eu creo que na miña casa, máis de 13.000 discos ou 12.000, unha salvaxada. Eu, dende pequeno, a miña música salvoume. Cando eu era pequeno e quedei sen nai aos 9 anos, e sentí unha sensación ás veces de orfandade moi dura, porque eran outros tempos, era o ano 62. A miña música salvoume, porque eu me refuxiaba daquela, non había poesía, na música dese tempo. E coa música como todo fun medrando e fun interiorizando a música. Eu non teño quizáis moi bo oído, non sei por desgracia tocar un instrumento que sería algo que se volvesen a hacer sí que o teño claro que o faría. Nunca tarde. No, pero ahora xa non teño, de verdade. Ahora xa, horrible, non sería capaz. E admiro moito a xente que toca os instrumentos. Entón, para min a música foi unha interiorización absoluta das palabras. A min, por exemplo, interesaban sempre os cantautores. Escuitaba rock, pop, teño de todo. E Bob Dylan. Eu son un dilaniano absolutamente perdido porque foi el que me demostrou que se podía facer unha poesía diferente, rompedora, crítica a partir das ideas musicais, porque el primeiro era músico. Coñecer, por exemplo, ser amigo de Paco Ibáñez, bueno, eso xa é o máis grande que me pasou, xunto con Alberti, non? Pero, por exemplo, Luis Eduardo Aute, un tipo que eu admirei moitísimo, que foi amigo, e cando tive momentos malos escribirme cousas moi bonitas, porque para min a música era vibrar. Entón, cando eu empecé a facer poesía, entendía que unha das pautas fundamentais era
que tivesen ritmo, que tivesen ese ritmo musical que se necesita para que chegue de verdade ao lector. A min dixérame, de feito, dixo Moraima, a viúva de Celso Emilio Ferreiro, que foi como unha segunda nai durante un tempo para min. Ela collía un poema meu e empecía, empezaba a recitar e dicía, é que aquí hai música. Empezaba a cantalo ela. Cando Paco Ibáñez fixo a primeira canción, miña, que precisamente foi esa, despois fixo outras, hai unha que vai cantando por todo o mundo que ocorre na terra. Cando Paco Ibáñez fixo a primeira, eu estaba emocionado, caíame as bágoas, estaba na súa casa, estaba ali na terraza de Barcelona, un verán maravilloso. E dixen, Paco, moitísimas gracias, e non me deas as grazas. Tua poesía ten música, só hai que saber quitala. Iso díxome el. Por favor, que non me estou botando flores. Estou poñendo cousas que sí, pero son sentido moitas veces musicalizando a xente. Exactamente. Que esa canción que di que rápido fixeche, no, que estaba aí. Exactamente. Solo Lin, solo... Exacto. Pois eso, eu por exemplo, que teño unha obsesión por certa poesía medida, por certa poesía que teña música per se, a música das palabras, ¿no?, que están aí. E sempre intento utilizar palabras, eu chamolle palabras fermosas, palabras chave, que me animan a seguir escribindo e que van entrando por uns carreiros polos que eu realmente quero transitar. E iso é un pouco a miña resposta que che quero dar a unha pregunta tan difícil de expresar, pero que realmente moita xente pensou e pensa na miña poesía. E creo que para rapaces é estupendo, porque despois a cantan. Outra das cousas que non se fan e que moita xente non fai, ou algúns sí, que os rapaces canten. O mal que se dá a música no ensino, en xeral, repito, que non se me ofenda ninguén, por favor. Pero a música no ensino é un auténtico. E, bueno, non che digo nada, cando fixe magisterio, a música. Tiña que aprender a medir o himno nacional, a Noele. Unha flauta ali tocando as cosas máis estúpidas do mundo. A música é escoitar, é vivir, é entender, é meterse, é emocionar. Bueno, pois vamos a escoitalo, non? Xa temos ganas de escoitalo. A ver, me trae a guitarra e teño que agarrar. Aquí va a ser unha sorpresa, pero xa me pillou polo camiño. Bueno, sí, intentou disimular por aí, pero ao final... Isto é un luxo, teño que dicir mentes prepara todo iso, tal como famos artistas. O luxo é meu. Para mí é un luxo porque valoro moitísimo a xente que é capaz de poñer música a calquer cousa. E a un poema, e si é meu, moito máis. Bueno, vamos facelo entre todos. Xa digo que non o fixen ainda nunca, isto foi un pantallazo de WhatsApp e vamos a intentar... Un atraco a mano armada. Vive no vento, dorme na sombra. Vive no vento, dorme na sombra. Ten un segredo aquela pomba, ten un segredo aquela pomba. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Esta para que cantemos todos. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Dime un segredo, pomba pombiña. Dime un segredo, pombiña pomba. Contame a mágoa
que te reborda, úntame a mágoa que te reborda. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Hoy ya me cansa, hoy ya me tola, hoy ya me cansa, hoy ya me tola. Non abre o bico e dame as costas, non abre o bico e dame as costas. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Entra na noite, aprobe pomba, entra na noite, a pobre pomba. Quero seguila, péchame a porta, quero seguila, péchame a porta. Pomba de lume, pomba de amora, pomba de menta, pomba que chora. Agora xa se des o retrouso. Pomba de lume, vamos, pomba de amora, pomba de menta, a ver Pablo, pomba que chora. Última. Pomba de lume, pomba de amora, pomba que chora. Qué pasada. Tratábase de emocionar, non? Evidentemente, que non se emocione diante dunha canción así é que é máis duro que unha pedra. Maravilloso, de verdade. Vamos a cambiar de terzo de novo, seguimos emocionando, como ten que ser, e imos agora con a compañeira de escrita. Curi, por favor, o corte número 7. Hola, estou aquí para mandar un saludo moi especial e tamén o meu agarín a Antonio García de Teijeiro, porque comparto unha chea de cousas e non só a honra de ser vigués. A Antonio temos que agradecerlle moitas cousas, pero eu creo que moi especialmente o seu traballo a prol da poesía para as nenas e nenos, que parece como esa materia da literatura que é a gran esquecida e precisábamos alguén como el para dignificar. Eu creo que Antonio garda un segredo. Antonio, ti sempre me dis que eu fago trampa e que non son Belicia Costas, que no fondo son a señorita Babel. Eu relendo este libro que che resultará familiar, Poemario Mar, descubrín o segredo que te gardas e vou revelar hoxe aquí. Elías, eu gardo no meu armario diversas clases de mares, uns con ondas marelas ou senelas, que non sabe, ou con illas como estrelas. Queres velas? E teño mares de plumas que non coñecen as brumas, mares que son de auga e mel, con barquiños de papel, e mares de tinta verde nos que o sol neles se perde. Eu descubrí que cando ti, Antonio,
abres o armario, o que ves é o océano. E por iso se che dá tan ben poemar o mar. Moitísimas grazas, moitísimos bicos e, sobre todo, parabéns polo teu traballo inmenso. Ai, Ledicia. Sabedes que eu presentei, Ledicia gañou o Premio Nacional co libro Escarlatina, non? Era de Escarlatina. Bueno, ese libro presenteillo eu, e ao pouco tempo gañou o Premio Nacional. E dicen, gañaches o Premio Nacional porque che presentei o libro. Supersticións a parte. Cando me deron o Premio Nacional, bueno, a min, nunha entrevista de radio, decíame o xornalista, bueno, estará moi orgulloso, Galicia está moi orgulloso de que gañases tal, e a cidade de Vigo, e dixe, a cidade de Vigo, dende o Concello de Vigo non recibín ninguna soa felicitación. E dixenlle a Ledicia, que estaba ao meu lado, a ti tampouco, verdad? Pois tampouco. Non sei como pasa, pero o alcalde de Vigo ten algo especial. Escoitou, non? Os 2 días, os 3 estaban chamándome por teléfono para recibirme na alcaldía. E os 5 días ou a semana despois, fíxonos aos 2, e sempre dixen, viguesa distinguida por min. Vigueses distinguidos, non? Viguesa distinguido, que para mí foi algo moi bonito porque eu amo fondamente a Vigo. E a cousa non rematou aí, sino que en xaneiro de 2020 celebrouse a gran cabalgata de Reis en Vigo. Foi multitudinaria, depois xa non puido haber co tema da pandemia. Pois eu fui a rima de chorar. Sí. E Ledicia a carteira real. O sea que... Ainda hai clases, logo. Hai clases. Claro, eso porque os Reis Magos eran como eran, non como Madrid, que fixeron reiñas. A ver se te van a exiliar, ten cuidado. Nós aquí tamén temos unha raíña, Premio López Ardeiro de Negreira, que é Ángeles Madriñán, que tamén se quere recitar un poema. Ángeles. Este poema pertence ao libro de Pompas e Bolboretas, que é un libro maravilloso. No país das bolboretas fai cada un o que lle peta. As abellas fan calceta, os cans tocan a trompeta, os coellos a corneta. As carreiras son sen meta, mesmo as curvas son ben rectas, e os poemas perden letras. As centolas son perfectas, os pardais van en carretas, e os holanda en bicicleta. No país das bolboretas fai cada un o que lle peta. Rouban versos os poetas, van os sapos con maletas, e os robots con caldeiretas. Algúns mercan con pesetas, e vense gatos con coleta. As bandeiras son baetas, e os pingüins van de etiqueta. Non hai cartas na estafeta, e un pintor non ten vareta. Hai que demo de país, o país das bolboretas, todos fan o que lles peta. Igualmente. Bueno, con permiso, traio a chuleta para os que somos menos duchos na comunicación. Sí. Afirmaches anteriormente, pero non sei quen preguntou, que a túa xeración medrou de costas a poesía allea ao mundo poético e que chegaches a poesía moitos anos despois por outra canle, pola canle da música, outra canle. Efectivamente. Non crees que na actualidade os nenos que sí que teñen acceso á emoción poética, efectivamente, porque os mestres son grandes mediadores da poesía, pero en canto medran un chisco, os rapaces, os cativos, hai outros moitos estímulos que turran deles cara a outro lado. Sí que van a ter que, digamos,
o mellor loitar ou esforzarse por chegar á poesía igual que chegaches ti, aínda que sexa por motivos diferentes? Esta é a miña pregunta. Sí, evidentemente que sí. Hoxe hai, efectivamente, moitos, digamos que, moitas razóns para que os rapaces e as rapazas lean as costas a poesía, sí. É inevitable. De aí a importancia. Primeiro, que a poesía nos fogares soase. Eso é casi unha utopía. Pero hai a vantaxe, como dicía eu antes de alguna maneira, Ángeles, que se traballamos conscientemente e conscientes da importancia da poesía, esa poesía vai quedar aí. E a mellor durante moito tempo, os rapaces en 15 anos, que xa empezan outras historias e tal e cual, en 15 anos, 16, tal, pois deixan de lado a poesía. Pero deixar de lado a poesía non quere dicir que non se sementase aquí antes. E está aí sempre. E nunca se sabe por onde van sair. Respectan a poesía. Os peores alumnos que eu tiña en notas respectaban a poesía. E os 4 últimos anos eu rematei dando obradoiros de poesía. De primeiro a cuarto de eso. E había que ver aqueles rapaces e rapazas que pasaban de todo nas clases, que eu xa non daba clases, simplemente obradoiro de poesía, como cambiaban os comportamentos. Como eran capaces de chegar a unha fusión co que lían, co que escribían, co que dicían en voz alta, o que provocaba esa reflexión. Ata aí podemos chegar. Despois xa a vida vai levándonos por onde iso non podemos facer nada. Pero, dende logo, eles precisan. O malo de todo isto é que en moitos centros, normalmente, bueno, non vou dicir nada, en moitos centros seguen vivindo de costas a poesía. A mí iso é o que me parece máis triste. É dicir, que aínda hai centros e mestres que lle seguen dando as costas a poesía e que non se paran a entender a importancia da mesma na formación persoal, na formación estética, que tamén é importante educalos na beleza, porque estamos entrando ás veces nunha cultura do feo que chega a un punto en que molesta. Entón, aínda hai xente que ten coa poesía a mesma relación que tive eu cando tiña 13 anos, 12 anos, 11 anos, 10 anos. Igual. O importante é que tamén hai moitas mestras, fundamentalmente mestras, que están traballando arreo, que están traballando cunha vontade e unha convicción grande de que por aí hai que seguir educando os nenos. Entón, esa é a tranquilidade que me dá a min. Agora, como ben sabes, neste mundo utilitarista a poesía non é utilitaria. A poesía é algo que nos fai medrar por dentro sen que nos decatemos, que nos emociona, e non vivimos nunha época de emocións. Onte, nun centro que fun eu, un instituto, fixeronme a pregunta máis incrível que vos poidades imaginar, falando un pouco deste tema. Eran primeiros de eso, non? Ali tiven 2 encontros, líndes poemas, fixemos incluso un poema no encerado, tal. Fixeron algunha pregunta, e a última pregunta, a última pregunta, me di, eu quería saber si te pagan por poema, no, por versos, por poema ou por libro. Pensaban que era Cristiano Ronaldo, o Messi defraudando a Facenda. Por kilo. Por kilo tamén. Por kilos, exactamente. Bueno, pois sabedes que é así. Estamos vivindo nunha sociedade que precisa de moita poesía, e ainda que sexan malos tempos para a lírica, hai que seguir insistindo. E ademais, decátase de unha cousa. Cando hai unha guerra, como pasa neste momento, cando hai un levantamento onde sexa, enseguida botan máis dos poetas e dos poemas, e buscan poemas por todos os lados. En canto remata a guerra, todo volve ao seu sitio natural, que é no recuncho
das habitacións. É así, pero hai que seguir porque non podemos claudicar diante de comportamentos como estes. Gracias, Ángeles. Por la pregunta. Justamente deste libro, de Cuarto de Inverno, temos outro vídeo aí preparado. As palabras están a mirarse a redor da mesa. Hola, editora de Cuarto de Inverno. Estou aquí convidada hoxe polo Concello da Estrada para facer unha preguntinha a Antonio sobre esta obra. As palabras están a mirarse a redor da mesa, que tivemos a sorte de publicar o pasado verano. Esta obra está ilustrada maravillosamente por Lidia Cao. Se non tedes os libros nas vosas mans ou ainda non os fixestes con ele, é pura fantasía, como dirían agora as novas xeracións. Este libro, cando Antonio nos enviou o texto para levar para publicar, nos gustounos moito a temática, gustounos moito que falase do amor, da palabra, do proceso da escrita, que falase con outras autoras e outros autores, con poetas. É un poemario moi musical tamén, e iso foi o que máis nos gustou. Pero unha das cuestións tamén que pesou moito a hora de publicar foi que lle pudésemos dar unha segunda vida a este texto. Este texto fora publicado con unha vida moi curtiña, entón, nos gustamos as segundas oportunidades, merecémolas todos. Eso foi algo que pesou moito a hora de decidirlo, non? De feito, no colofón do libro, puxemos: este libro goza dunha segunda vida literaria, nunha edición aumentada, froito da conexión do autor cunhas editoras que ben saben o que é ter outra oportunidade. Se nos buscamos unha segunda oportunidade para o noso proxecto editorial, que menos que darlle oportunidades a eses textos que non se deberían perder nunca. Sempre lle preguntamos ás autoras e aos autores como foi o proceso de escrita. Nesta ocasión, a mí gustaría preguntarlle a Antonio como foi ese proceso de volver a un texto que él xa tiña publicado, editado, que moitas veces xa cando un texto sai como que as autoras, os autores se afastan un pouquinho dele, xa, non? Como xa pertence ás lectoras. Como foi ese proceso de volver a ese texto, revisar ese texto e aumentarlo? Esa é a miña pregunta para Antonio. Un bico enorme. Bueno, estou encantado de que este libro caese nas mans desta editora de xente nova e moi digamos que moi entusiasta, non? Cuarto de Inverno. É un poemario que no seu momento fora publicado por Everest, pero xa collera a última época. Este non é un poemario prácticamente de adultos, o que se pode chamar que moita xente está na fronteira, non? Fronteirizo, tal e cual. Porque cando escribo, ás veces non penso para quen vai ir dedicado un libro, nunca penso para quen vai ir dedicado un libro, non se me ocorre facelo, a min gústame escribir e a ver que pasa despois que decidan outros, non? Este libro a min daba moita pena que quedase morto por aí, e como tiña ademais outros poemas que iban na liña do que eu escribira, este libro non é o mesmo xa, porque é un libro que non toquei prácticamente nada, pero que lle fun engadindo un monllo de poemas que a min me parecía que entraban dentro da idea. E a idea deste libro é a exaltación, a importancia da palabra e a necesidade e a valoración do feito creativo. E por aí vai o tiro. Porque este libro... É que estou canso de estar sempre. Este libro é un libro que comeza unhas palabras da escritora Gioconda Belli. Di Gioconda Belli: no quiero colocarlas mal, ponerlas de cualquier modo en una frase mal construida. Me importan sus condiciones de vida. Silencio. Las palabras se miran alrededor de la mesa.
E eu estou convencido que as palabras viven e se miran, se discuten, enfádanse, e son que en un determinado momento de botar por terra as ideas do poeta. E o primeiro poema deste libro di así: cando o mozo se asomou a lentar, comezou a comprender o amor e as verbas dos poetas. Daquela, robou unhas sílabas e esbozou algúns versos. Pódese ver o lóstrego debuxando a vida tan confusa, as mans que doen co traballo, a dor enfuxida, tantos versos secos, ou a invención do amor. Pódese ver o lóstrego debuxando isto e moito máis, pero algúns prefiren ler ou escribir un poema. E xa para rematar, un terceiro poema onde a música tamén está aí. Podo escoitarse en palabras e mesmo sen voz, mas non me pidas que ignore esa sonata de Beethoven que encheu de brisa a miña pel. Poden perderse as palabras, pero non as vaguas dos pentagramas. Teño moito agarimo este libro, porque un libro rompedor, distinto, publicado hai tempo, e penso que mantén, cando, un pouco contestando, cando relín, decateime de que tiña vixencia. E a miña vixencia é algo que me preocupa. Non quedou aí nun sarcófago, senón que xurdiu. E a min, eso son cousas que me gustan. E aquí hai moito do amor. Permitideme este último poema, porque o amor xoga un papel aquí moi importante. E di así: a miña primeira persoa do singular deixou de conxugar o verbo sentir para unirse ás vosas e crear o plural dunha conxugación fermosa. Nos sentímonos. Bueno, para rematar, se quere subir aquí a nosa señora Fetén, que temos unha señora Fetén que se vai a subir a este poleiro, e Sara Valcárcel. Ela, bueno, desde moi nova traballa na imaxe, ten exposicións fotográficas, fai diseños de bolsas, anda de mercadillos, combina ese traballo coa comunicación en Galaxia e ten un detalle para ti. Así que, Sara, por favor. Esta. No. Explícale aquí a xente que non quero falar. Non sabía que era. Este, Sara, encantado. Encantado de coñecerte. A ver se te gusta. Agora, como diga que non, pasa igual que como dixo Manuel, non? Vale, que un detalle. Emocionante de verdade, Sara. Emocionante que tivo idea. Que bonito. Que eu, sobre todo, que quería reflexar, pois era a túa paixón polo mar, pola poesía, amosar pois todo ese entusiasmo que estiveches falando agora, que estamos pois todas e todas engaiolados, non? E nada, desexar que che guste moito. Tamén traio unha pregunta, como falábamos... Aproveita todo. Sobre o tema da guerra, non? Que os poetas son pois os primeiros que se collen a poesía para buscar a paz. Ti crees que nos momentos que estamos vivindo agora a poesía, con toda a potencia que ten como arma de comunicación, pode ser un arma para acadar a paz, aínda que sexa dunha maneira utópica? É unha pregunta un pouco difícil, pero bueno. Bueno, a pregunta está moi ben. Eu non creo que a guerra poida parar, que a poesía poida parar a guerra en absoluto, pero sí penso que a poesía
é como un alimento que todos necesitamos para non deixarnos manipular. E hai unha manipulación clara cada vez que hai unha guerra. E eu estou en contra desta guerra. Como non vou estar en contra de todas as guerras do mundo? Estou en contra desta guerra como estou en contra da guerra, como estiven en contra da guerra de Irak, a de Afganistán, a de Yemen, a do Sáhara, e de tantas e tantas guerras que están aí, que pasan inadvertidas e que están morrendo xente, un día sí e outro tamén. Dende ese punto de vista, a min o que me apetece concienciar as persoas correntes. Eu non vou concienciar a Pedro Sánchez, e menos a Putin, por favor, que é horror, pero tampouco a Biden, ni tampouco a outras cousas. Non, ni a Fu Linchi, en China, pero igual. Concienciar a xente da importancia da sensibilidade humana, que non é cuestión de chegar agora e de repente a xente está nunha excitación bélica que me preocupa. E cando pasan estas cousas, como pasou coa pandemia, que íamos a ir todos moito mellores, e non saímos moito mellores, cando, eu creo, sinceramente, que nestes momentos, e nós, que estamos, que non estamos en primeira liña de batalla, nin de lonxe, que nos pensemos, sexamos persoas que reflexionemos e que a poesía nos dea esa claridade de pensamento que precisamos, que nos faga mirar cara adentro por como somos, que non saque de nós o peor que temos, que non saque de nós o racismo, porque se xa hai racismo, agora vai haber un novo racismo, o racismo contra os rusos, contra o povo, contra a xente normal e corrente. Xa está pasando. Todo isto, a poesía, a formación humana que provoca, para min, é fundamental. Aí sí que podemos, e aí sí que penso que a poesía pode unir, que a poesía pode parar determinadas reaccións descerebradas. Outro non está na nosa man e a poesía non a vai. Pero eu sempre pensei que o mundo o temos que cambiar cada un de nós dende o noso pequeno espazo. De que vale proclamar a guerra ou proclamar o noso odio contra Putin, por exemplo, contra os Estados Unidos cando foi de Irak, etc., etc. De que vale iso? O máis importante é que nós vayamos cambiando o noso pequeno espazo. Para min, o noso pequeno espazo é fundamental, que cada un dentro do seu pequeno universo sexa consciente e sexa sensible ao sufrimento, a que sempre perden os mismos, es que as vítimas sempre son os que non piden nada, e os que non pintan nada, e que os señores que apretan un botón ou que mandan matar son os que... Pero é necesario para iso non deixarse levar por cuestións de momentos bruscos, de facer máis belicismo do que xa existe, sino que sexamos quen de ser conscientes, de reforzarnos anímicamente, e iso a poesía e a música pode facelo. Agora, non hai moito, hai 2 días que escoitei o va pensiero de Verdi como algo realmente disuasorio do que é a guerra e para emocionarnos, non? Seguimos ou necesitamos emocionarnos con o ser humano, non sacar o peor de nós mesmos, e para iso está, entre outras cousas, as artes, non? E dentro das artes, a poesía, porque eu creo nas artes, eu creo nas humanidades e nas artes, e creo que ademais nos están levando por camiños absolutamente contrarios ao que debe ser. Parece que as artes non valen, parece que todo é buscar a parte económica e o negocio de todo o que pasa. Non esquezamos que Bob Dylan xa cantou nos anos 60 a canción Masters of War, señores da guerra, eses que se están poñendo as botas e ganan miles de millóns de dólares, miles de millóns de euros, tamén, en cada guerra.
Para iso sí penso, Sara, de corazón, que a poesía serve para normalizar a nosa bondade persoal e temos que buscar. Xa, para rematar, para rematar, xa que falamos de guerra, vou recitar un último poema. Este poema está dedicado a un amigo meu que morreu, a quen eu considero o poeta da paz. Chamase, porque esta xente non morre nunca, Xesús Rodríguez Jares, unha persoa que fundou Educadores para a Paz, que desenvolveu proxectos en Galicia, en España e fora de España, que era moi valorado na América Latina, por exemplo, e que realmente fixo tanto para que dentro da escola houvese ese concepto de paz, pero non unha paz etérea, sino esa paz real. E morreu, eu escribinlle este poema que comeza así: a unha pomba que escribía versos non lle gustaba o que estaba a ocorrer na terra. Esta dormía e a pomba decatouse de que a terra estaba triste e tiña feridas. Como a pomba era poeta e amaba a terra e confiaba nos nenos e nas nenas, escribiu este poema no país das bolboretas. E agora escribín un poema que chegase aos nenos e que eles mesmos, coa musicalidade e co ritmo, o fixesen deles. E di así: a terra dormida sentiu no seu seo disparos de chumbo, disparos de xeo. Moreas de nenos co seu agarimo fixeron da guerra un mar de alumiños. E foron as nenas deitando dozura as que converteron o medo en tenrura. A terra dormida non quere despertar, está moi ferida, non pode xirar. Meniñas, meniños de todas as cores cubriron a terra de beixos e flores. A terra abre un ollo e sente a calor, escoita baixiño sonatas de amor. E xira que xira, coitada a modiño, rapazas, rapaces, co voso cariño. A Xesús Rodríguez Jares, poeta da paz. Pois como rematamos agora isto, non? Moitísimas grazas por achegarte ata a estrada, moitísimas grazas a Sara, a todos os que intervistes hoxe aquí. Lembramos que non temos Señores da Guerra, pero temos o Señor dos Libros, que é Xan, da librería Marxe, que ten libros aí para quen queira levarse a emoción feita palabra por García Teijeiro, que tamén firmará os libros. Moitísimas grazas a todos por achegarvos e ata o vindeiro Parladoiro das Letras.